Xa son máis de 10 os anos nos que o Concello de Boiro aposta polo mercado castrexo para aumentar a oferta de lecer para veciños e visitantes. Un total de 52 postos encherán a Rúa Peonil de artesanía, con produtos gastronómicos, de bisutería, beleza ou decoración. Haberá ademais animación de rúa, así como espectáculos e obradoiros infantís. Levamos máis de 10 anos con esta feira, que ademais é algo motivador non solamente de maneira turística para visitar o noso pobo, sino que é un motor económico, porque gracias que está a feira, pois tamén a hostelería, o comercio se beneficia destas visitas que fan durante este fin de semana. Sabemos que é un atractivo moi importante porque levamos xa, como digo, máis de 10 anos e hai sempre, a pesar de que hai moitísimas festas na contorna, hai moitísima xente que se acerca a ver a feira castrexa, non solamente polos puestos, sino por esa actividade que tamén hai infantil, esas actividades que hai pensadas para nenos que empezarán hoxe pola tarde. Dende o Concello animan a veciños e visitantes a chegarse a esta feira que se desenvolverá ata a noitiña do domingo para gozar do mercado e dos numerosos atractivos que ofrece Boiro durante o verán. A feira castrexa está ligada xa a Boiro, está ligada ao seu verán, está ligado ás actividades que o Concello colabora para poñer a disposición primeiro da veciñanza, non, para que poda disfrutar do seu pobo sin ter que desplazarse a outro lugar. E por añadidura tamén hai xente que nos visita, non só no noso Concello, sino, como dicía a miña compañera, en toda a comarca, bueno, pois que poidan disfrutar, non? Boiro este fin de semana ten o Boviño Fest o sábado, ten un torneo de golf a nivel nacional en Moimenta, que tamén estará durante todo, para categorías inferiores, estará durante todo o fin de semana, o sea que esta Rúa Peonil estará ateigada, e vamos a facer bo aquel dito que decían de que Boiro ten moito ambiente, pois este fin de semana Boiro vai a ter moito ambiente.